Clara Jorge Blanco, pertenezco a un proxecto que se chama Camiño a Grecia. A idea de vir ao Matadoiro é para facer unha charla de sensibilización sobre o conflicto de Siria, explicar un pouquiño o proxecto de que se trata e o que vamos a facer ali en Grecia. O proxecto de Camiño a Grecia ten dous objetivos principais. Un deles é visibilizar a situación de Grecia, dos refugiados que se encuadran ali, e o facemos mediante unha reportaxe que vamos a gravar no proceso de levar os medicamentos ali, no traballo que faremos ali durante 10 días, e despois trasladaremos unha furgoneta chea de medicamentos coordinados con unha organización que traballa ali, que se chama Rowing Together. Eles nos enviaron unha lista na que nos guiamos para poder solicitar os medicamentos e a través de doazóns os conseguimos para poder leválos ali. Eleximos o Matadoiro porque eu estive en Santiago, cando eu estaba aínda non existía o Matadoiro, de feito estaba a Xuventudes, me parece, ou algo así, falando cunha compañeira para facer unha charla aquí en Santiago, díxome que existía un centro novo, un centro social e cultural en Santiago, pasei por aquí a velo un día e a verdad que me parece un proxecto moi interesante, moi apropiado ademais para facer este tipo de charla.